Tras o éxito da primeira xornada de folga celebrada o pasado 21 de xaneiro, os sindicatos volven á carga convocando dúas novas concentracións para esta semana, o xoves e o venres. Pretenden novamente facer unha chamada de atención á patronal para que atenda as súas reivindicacións, reclamando un convenio digno na conserva, no que se garanta, entre outros aspectos, o mantemento do poder adquisitivo, a suba salarial nunca por debaixo do IPC ou acabar coa actual fenda salarial entre homes e mulleres. Dende os sindicatos cargan ademais contra a patronal do sector, a que acusan de non recoñecer o esforzo e o compromiso do persoal, que foi esencial durante a pandemia e que lle permitiu aumentar os seus beneficios durante este período. É que se as empresas están mellor gracias a ese compromiso dos traballadores e traballadoras do sector, si ademais eso está constatado e hai datos do ano 2020 que as empresas tiveron un crecemento nas ventas e tiveron tamén un crecemento nos beneficios, parece de xustiza que ese crecemento se reconozca e se leve tamén ao conxunto do persoal, ao conxunto das plantillas, non? Como paso previo á convocatoria de folga, mañá martes manterase unha reunión da mesa de mediación solicitada polo Ministerio de Traballo, a que os sindicatos acudirán con escasas esperanzas, e a que a propia patronal xa anunciou que non asistirá presencialmente. A mesa está convocada para o día 1 de febreiro e non temos grandes esperanzas porque pensamos que o que se necesitan son cambios na negociación e non mediacións de ningún tipo. Dende os sindicatos fan unha chamada aos traballadores a secundar este xoves e o venres as xornadas de folga e asistir ás movilizacións convocadas eses 2 días, ás 12 da mañá, en Boiro, Vilagarcía e Vigo, desoindo tamén as presións das empresas. Queremos facer un chamamento á participación, en primeiro lugar, dos traballadores do sector, porque o día 21 demostramos estar unidos nesta causa e demos unha lección de loita para mellorar as condicións sustancialmente deste sector. Temos que seguir aí, temos que seguir chamando a xente, facer un chamamento para que a xente siga sendo á calle, que a xente siga reclamando o que é xusto, e que ninguén se bota atrás, porque de pouco vale salir o primeiro día de folga para despois botarse atrás, como dicindo, xa cumplín. Non cumplistes. Tens que seguir reclamando os teus dereitos. Non se reclaman os dereitos un día. E se temos que perder 2 ou 3, se perde. Porque para poder gañar hai que perder. E iso a xente ten que quedar moi claro. E ten que chegar adentro. E cada persona, como é o mundo, ten que decidir por si soa. Non decir van 20 ou non van 30, non. Imos todos.